Ola, bacaloures, hoxe vimos cun montón de novidades. En primeiro lugar, Rage, a máis importante. Hoxe fomos a facerlle unha radiografía, unha revisión para ver que todo estivera ben. O seu digestivo xa está funcionando de maravilla, ela xa está comendo como unha lima, está super activa, está 100% Rage xa. Fixemos tamén unha radiografía para ver o seu respiratorio por esa pequena broncoaspiración que fixo de parte da medicación. Parece que non é nada grave, que se lle vai a pasar sin problema, levará un día máis de antibiótico, seguiremos coas nebulizacións uns días e engadiremos un expectorante para que calquera pequeno restiño que lle poidera quedar, pois, para axudarlle a botalo fora, pero as esperanzas son de que se recupere completamente porque xa apenas lle queda ninguna afectación nas vías respiratorias altas, así que estamos por ese lado super contentes. Logo, ademais, chegounos esta carta que vos estou ensinando aquí, que é moi importante para nós porque é o visto bo de Augas de Galiza para que poidamos facer as obras no novo terreo. Levábamos moitos meses esperando por esta carta e por fin chegou. Agora só falta o visto bo tamén do Concello de Arzúa, que nos concedan o permiso de construcción, que xa están pagados os impostos e todo para poder realizar esas obras, e nada máis que 80.000 euriños que nos faltan na campaña para poder comezalas. O sea que aí entra o terceiro punto deste vídeo, que é que relanzamos por fin a segunda parte da campaña Un corazón para Bacaloura. Fixemos unha pequena pausa durante o verán, porque, bueno, con todo isto que estamos vivindo, co Covid e iso, estaba todo o mundo desexando salir, irse de vacacións, desconectar, non era un momento para lanzar todas as cousas que tiñamos pendentes, tivemos que cancelar de feito algún evento e cousiñas así, e este é o momento, pensamos agora que xa estamos todos de volta ao traballo, de volta aos estudos, pensamos que é o momento de retomar todas esas ideas que temos en mente, merchandising, eventos, etcétera, etcétera. Así que nada, contamos con vos para que aportedes os vosos corazóns, vai haber un montón de sorteos. Desta vez, en vez de mercar rifas para entrar en cada un dos sorteos, o que imos facer é que todas as persoas que merquen corazóns van a entrar nun sorteo diferente. Cada 15 días, máis ou menos, sacaremos un sorteo e durante esos 15 días as persoas que merquen corazóns pois entrarán nese sorteo determinado. É unha forma de que tanto as persoas que merquen corazóns sen enterarse de que hai os sorteos poidan participar igual, e que se queres participar dos sorteos porque te interesa ese produto en concreto que sorteamos esos 15 días, pois poidas facelo tan fácil como mercando corazóns. Traemos tamén un montón de eventos super interesantes organizados polo super equipazo de voluntariado que temos. Mil grazas, Sara, entre outras, pero porque están traballando e organizando mil cousas á vez que nos teñen a cabeza tola, que esperamos que vos encanten, e temos un montón de sorpresas que esperamos que vayan saindo pouco a pouco ao longo do outono, e que nos axuden a alcanzar esa meta. Esperamos tamén que a campaña de Nadal vai moi ben, xa temos os calendarios do ano que ven, imos sacar lotería outro ano máis, esperando que nos toque como a sempre, que este ano pois fai máis falta si cabe que o ano anterior, porque se o ano anterior mercamos o terreo, este ano temos que facer un segundo pago do terreo e máis construir esas instalacións que xa vos decimos que teñen un prezo bastante alto. Así que nada máis, que retomamos con moitísima forza, con moitísimas ganas, con moitísima esperanza de poder darlle este fogar que esperamos a Bacaloures, e con moitísima esperanza de que esteades ao noso lado unha vez máis para conseguir por fin esta meta.